Ribeira rende tributo ás vítimas da represión franquista cunha escultura no malecón. Aínda que a escultura de Soledad Peralta xa levaba un tempo instalada no malecón, a inauguración oficial foi este venres, un acto do Concello de Ribeira para recordar aos veciños e veciñas que sufriron durante a época do franquismo. Porque erguer este monumento non é unha cuestión que xurda nun momento puntual e dunha idea dun único grupo. Xorde dunha loita histórica feita non só por múltiples partidos, senón tamén por toda a sociedade democrática. E facer esta inauguración hoxe aquí, e hoxe precisamente, tampouco é unha casualidade. Hoxe hai 87 anos que fusilaron a Manuel Lustre Rivas, un querido fillo predilecto de Ribeira, que xa foi nomeado fillo predilecto e tamén foi homenaxeado cunha rúa e cun centro cultural ao seu nome. Nesta homenaxe contouse cos membros da Corporación Municipal, Veciñanza, o anterior alcalde e senador do Partido Popular, Manuel Ruiz, ademais do historiador Xosé Antonio Pérez e María Dolores Sanlés e Celia García, familiares de represaliados. E a maiores desta escultura, o Concello habilitará na súa web un apartado para incluir a historia detrás de cada nome. Con todos e todas os nomes e información dos veciños e veciñas que foron fusilados, represaliados, reprimidos e sancionados.